O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, puxo en valor hoxe a labor esencial, profundamente humana e durante demasiado tempo invisible que desenvolven as persoas cuidadoras durante a presentación da Guía para Persoas Coidadoras. Unha ferramenta práctica concibida para apoiar, orientar e acompañar a quen coida de persoas maiores, dependentes ou enfermas na provincia. Unha guía que non se fixo nos despachos, ou agora podemos facer incluso por chat GPT. Non. Unha guía que é produto de pisar o terreo. Unha guía que é produto de falar con moita xente, de recoller moitas experiencias, é dicir, unha guía práctica de verdad, unha guía práctica na que participaron cuidadoras de concellos como Barco, Vilamartín, a Pobra de Tribes, Castro Caldelas ou Ourense. Se me esquezo de alguén, botei a culpa ao equipo redactor meu. Pero ya de todos participantes, evidentemente, por agradecidos. E, por suposto, a quenes fixeron tamén é posible esa revisión desa guía para garantizar os objetivos da mesma. A publicación conta tamén cunha versión digital accesible mediante código QR, que permitirá a súa actualización continua e facilitará o acceso inmediato dende dispositivos móviles, así como coñecer de forma anónima o uso do documento para mellorar a resposta asistencial segundo as necesidades reais da cidadanía. Son mulleres do entorno familiar que se comprometen e realizan un traballo continuo, non retribuído e fondamente sacrificado. Gracias á súa dedicación, na nosa provincia, miles de persoas reciben cuidados indispensables para permanecer no domicilio, na súa cidade ou na súa aldea, mantendo ese vínculo social, xeográfico e afectivo que potencia, entende e preserva súa autonomía e a súa calidade de vida. A guía é froito da colaboración entre a Deputación e o Sergas e contou coa participación dun equipo multidisciplinar integrado por profesionais da enfermería, nutrición, traballo social, fisioterapia e medicina.